Ola amigos, amigas, benvidos unha noite máis o Como que non da Radio Galega. Acabamos de entrar no domingo xa 13 de outubro. Son as 12:04 da noite. Se estades escoitando pola FM, se estades escoitando no podcast, é a hora que vos pete. Estamos Bueno, tamén... que vos pete non. Bueno, agora que... Bueno, tamén é certo. Agora que poña Non, porque se agora empezamos a cada un que diga a hora que lle pete, pois entón isto Claro, non. A hora non. que É poña un no caos. reloxo. Mira, estaba Pini a piques de levantarse, pero tiña dalle o botón de rec que estábamos grabando e unha cámara Que moi ben, profesional, gracias. Sí, moi ben, moi ben. Non, Pini cando está sentado, pero logo érguese e pon... Do mergo e parado. Efectivamente. E digo que dicía, vou retomar Ergo existe. cogito sum. Digo que vou retomar porque estamos o equipo de urxencia do Sí. como que non. Eu creo que Dani Lorenzo se está arañando os minutos. Estamos de servizos mínimos. Estamos Para non vir. Claro. Dani xa está como con este tema que ten de canto queda para o fin da tempada. Bueno, claro, que está preguntando cando queda para o fin da tempada? Pois non o sabemos. Bueno, ahora mesmo son 35 programas para final de temporada. Vai se facer longuísima, por iso non chega a tempo hoxe. De feito, non sabemos cando chega Dani Lorenzo, non sabemos se Berto Romero volveu plantar o coche diante do seu garaxe como xa aconteceu nunha ocasión. Non o sabemos, imos tentar manternos Bueno, pero Dani xa perdeu o plus de puntualidade. Sí, o plus de puntualidade desta temporada, da oitava temporada xa o perdeu, pero imos tentar manter a audiencia pois na última hora do que ocorra. En canto chegue Dani Lorenzo, dirémolo Bronca. para os que tamén haberá... Non, a ver se... Unha amonestación verbal. Efectivamente, haberá unha amonestación verbal ou, bueno, son máis de adxectivo. Bofetón non, que non se pode... en radio Burofax. Claro, así, onomatopéyico. Claro, así, tal, que non, en realidade non se lastimou a ningún animal con este son ni nada que ponga as películas. Bueno, tampouco sabes. Bueno, sí que o saben, porque mira, xente logo vai ao vídeo podcast e ve que estou dando unha palmada. Pero hai vida en calquera sitio. Iso é verdade. Bueno, sí, claro. Sacaros da tua man. Bueno, pero como son alérxicos ácaros tampouco pasa nada, porque Bueno, eu que sei, non sei. A quen lle preocupa a morte dos ácaros? A verdade é que a min, en absoluto. Bueno, a min preocúpame que morran de cando en vez. Porque senón atacame moitísimo que ven sendo alerxia. Bueno, non sei por que Ven o estábamos... exército de ácaros. Correcto. Claro. Bueno, imos centrarnos. Cantos minutos pasan? Son as 9:08. Non, as 9 non, as 12 e as 9. En que día estarei eu? Temos unha convidada de excepción no programa de hoxe. Temos que lembrar que hoxe o programa 294, é dicir, que quedan 6 programas para os 300 programas que imos realizar en Lagulet e que aínda xa temos máis da metade do aforo completo. Iso é verdade, Cuidado, Xente que estivo, non, máis xente. Xente que nos mandou un mail a comoquenon@gmail.com Tiñas que facer que mandar un código de barras de OK, por exemplo, claro. OK existe como... Tomates Orlando. OK xa non existe. OK xa non existe, non. Xa non existe. Ahora un gran tentempié. Claro, un jornal, non, digo que dicía aquel que presentaba Kim. Bueno, Maquei é moi Leticia Sabater. Claro, tenemos moi frescos, como ven, amigos e amigas, moi frescos, moita frescura, non como que non como ven sendo habitual. Digo que escriban, se queredes vir, se estades por Vigo, imos facer o programa 300 o xoves 14 de novembro en Lagulet. Como que non radio@gmail.com, enviades un mail cos datos, os nomes completos, nomes e apelidos dos asistentes que queiran vir e se todo vai ben e non se acaban, porque poden acabarse en calquera momento as localidades, mandamos un correo de volta dicindo, correcto, polo momento aínda hai sitio, vale? Pero podes mandarlos a outras localidades. Claro, podemos... vai para redondela. En o último momento pode haber un sitio máis porque igual non ven Dani Lorenzo tamén. Bueno, no, a ver, Dani Lorenzo vai vir, entendo. Bueno, vai salvo vir, que escaquee un pouco porque Dani está moi de Lorenzo, escaquear, Podemos non irnos. No, vos todos de público ali. Vos ou que vaya Dani Lorenzo solo. Fai Carlos o programa non de público. Bueno, tamén podía ser, pero eu prefería que viñades polo que sexa. Ou radio inversa, que se sente o público. Que sente o público no tamén podía ser. Que sente o público e que fa
fago o programa ao público. Sí. Bueno, mellor non sei como vou xustificar isto á Radio Galega, pero bueno, pero podríamos Como radio experimental. Radio experimental. Bueno, como programa 300 non me parece ben. Ou Radio Fantasma. Temos a Marcos Pujinger que vai vir facernos un debuxo. Marcos Pujinger, entrade nas redes sociais, M Pujinger creo que é, M Pujinger Art tamén, bueno, vos quedes en redes Marcos Bueno, non hai Pujinger moitos Pujinger. con H intercalado, porque o Pujinger é H intercalado, este, no seu caso, o H sí que soa, porque é Pujinger. Ese Pujing é con H. Porque é alemán. Correctamente, ten ancestors de, bueno, En Nicaragua. Que hai xente que ven antes del que era de xermana. Sí. Bueno, digo que vai vir. Vai vir tamén la banda del Cuarto. Algunha das súas formacións. Bueno, eu vou. Bueno, ti vas vir. Pero vai vir tamén No, sí, van a estar. a poñer música en directo. Temos algunha convidada máis que xa iremos contando a medida que se vayan achegando as datas dese programa 300. Lembramos, 14 de novembro, a partir das 9 da noite en Lagulet, na Rúa Porto 11 de Vigo. Se queredes vir, como que non, radio@gmail.com. Edito isto, é o momento de poñer a sintonía, porque agora sí que xa son as 12:10 do 13 de outubro. Dani Lorenzo non chega, por moito que fago tempo. Pois nada, a ver se chega agora. Comeza o Como que non 294. Talla aí, Pini. Como andamios, como que noners, estamos no programa 294 do Como que non, que se di pronto oitava temporada, concretamente da oitava temporada é o sexto programa, pero se tomamos... Bueno, se di pronto, se di agora tamén. Bueno, pronto dice sexto, por exemplo, pero dos ducentésimo... Pronto son a 7 da mañá. Por exemplo, bueno, non me líes. Sí, tamén. Bueno, pero o que queremos dicir é que hoxe, ademais de estar o equipo de urxencias, de Como que non, que Fran Rodríguez está grabando, por certo, xa, non sei se grabando, pero preparando ese proxecto do que nos falou hai 2 semanas, que Hitlist, que vai sair na Televisión de Galicia, entón está nestes intres un pouco pois liado. Hitlist con H tamén. Hitlist con H, que está. Tamén, mira, e non é alemán e tamén soa. Claro, é como yo levan enganándonos toda a vida dicíndonos que o H non soa, e o H resulta de Pujinger, Hitlist, Zanahoria, sabes, non? Que iso é castelán, porque en galego non soa porque é cenoura, sabes? Pero non leva H intercalado. Pero bueno, que sí que es que Hitlist, H-I-T-L-I-S-T, que vai estar na Televisión de Galicia próximamente e que dirixe o noso colaborador compañeiro. Podemos promocionar un movimento que queremos que a H intercalada soe. O sexa, que soe o H intercalado, vale. Sí. Por exemplo, bueno, dite que o galego ten menos problemas. problemas. Sí, o galego, en galego hai moitas que xa soan. Por exemplo, almofada, claro, por exemplo, non por temos 25 pesetas. Afogado. Agora non temos tanto que en castelán hai moitas palabras que teñen o H intercalado e nós xa non o temos de serie. Pero bueno, pero se queredes abrir un ¿cómo era ese? Change.org. Change. Un challenge. Era un boquete. Bueno. Tipo as súas cousas. Bueno, regu, un pouco regu. Alto chegou. Saliu ben. Change é unha canción de Michael Jackson e Paul McCartney. Veña, toma outra referencia fresca. E Chan é unha de Buenavista Social Club. Chan, efectivamente. Ti veches aí unha semana presentando... Sí, presentando. Que bo. Pois moi ben, estivemos presentando el Cuarto de Tula, non? Sí, a posta de largo do Cuarto de Tula, que é un grupo que de Walter, de Rey. Walter Pelayo, sí, Rey Aldana. O rapaz este que toca a trompeta. O rapaz que toca a trompeta tamén está. Como se chama, que falou. Estaba por ali Xurxo, estaba, bueno, non nos podemos acordar de todo. Moita xente, había moita xente no público, moita xente. Non descarte a audiencia do Como que non, que o mellor este ano podería ser,
no especial de fin de ano que habitualmente que non aínda non nos dixeron se imos facer especial de fin de ano. Nos imos facer igual, pero aínda non sabemos se Que non o lo emitan. se non lo encargaron os da radio, pero bueno, nos imos facelo porque xa despois de 8 anos facendo fin de ano, imos facelo mesmo en marzo. Pero é moi probable que estean este ano Cuarto de Tula. ambientando ese especial de fin de ano el cuarto de Tula, nalgúna tamén das súas formacións que imos realizar en Lagulet. Ese é a seguinte grabación que imos facer, 26. Debería chamarse el cuarto de Tula. Imposible non bailar. Efectivamente, moi chulo, Sí, Eu sí. subime o Canto cuarto, tes. Sí, sí. moito cuarto, sí. Subimos, Bueno, calquera día faso enteiro. subimos Carlos e eu a bailar nunha canción. en fin de ano tes el cuarto Guantanamera. el cuarto de Tula. Logo despois veñen os cuartos. Antes Sí, de sí, dar sí. bueno, en fin de ano que está moi ben pensado todo. Bueno, E despois hai outros cuartos que mellor non falar deles. no, Carlos. vamos Cuarto, falar, dos cuartos. pa que? Non é necesario. Iso sí, o meu avó, por exemplo, nunca tiña cuartos. Dicía, non teño cuartos, Sí, non é me certo, chega, é non certo. chego a fin de mes, É non certo. teño cuartos. Bueno, pero non íbamos falar de todo isto, senón que íbamos falar da nosa convidada desta noite que nos vai acompañar as vindeiras semanas. Ela estivo aquí a temporada pasada, pero que claro, resulta que outro día falando con ela, díxome que está a piques de protagonizar un bolo falando, dixenlle, pero vente polo programa, porque xa que es amiga do programa, que levas por aquí dende a segunda temporada, a O primeira bolo vez. eso que cando masticas se queda na Sí, boca. o bolo O alimenticio, sí, bolo. pero ela fai outras. Buah, que longo. E logo había chicles que eran de bolorio. Claro, agora entendo Sí, Dani o Lorenzo, bolo. que longa vai ser a temporada. Claro, normal. En fin, amigos e amigas, está esta semana con nos para divertirse en el hormiguero, Ari Magritte. Ari Magritte, amigos. Bravo. ¿Qué tal, Ari Magritte? ¿Cómo Moi estás? ben, vou ter cascos. Sí, queres ter cascos? A Sí, home, min sí, molan pois meus colle cascos. colle Sempre cascos. cascos. Sí, pois moi ben, non sei Mira, que sí, estaba aí, sí, teño dalle. que tomar ben nota porque ides gravar o 14 de novembro e o 11 o meu cumple e digo eu, sábeme baratísimo. Ah, pero vente. Nunca celebro Claro. porque coñezo tanta Claro. peña, tal, digo, mira, fago unha lista, meto a todos ali na Gulet e xa está. Bueno, pois iso é fenomenal, non? Paga o como que non, Bueno, celebro eu. a ver, o público as copas pagas ele, no, no, Sí, bueno, as copas sí, pero a festa... A festa non, a Sí, festa sí, sí. poñémola nós. Claro, A festa home. poñémola nós. O 11 de novembro estás de cumple. 11, claro. Claro, o 11 do 11, que 11 hai un do 11. sorteo. San Martiño. Efectivamente, un sorteo de É o día do soltero. A ver, amigo. É o día do solteiro. oficial dos solteiros, Sí? claro. Eu sin saberlo, Na China, 20 sí, sí. anos. Como? Ah, este vas celebralo, este non tamén. Este Bueno, ano tamén podo celebralo, na China, tamén. sempre, sí, sí. De feito é un día como se chama o Black Friday, pois De despois solteiros. Sí, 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 en serio. O 11-11 é un día como Black Friday na China. O sea, como que un día Pero que se pasa. poñen Claro, promocións poñen os solteiros. Se Sí, poñen sí. promocións. No, poñen Estou de promocións saldo. como para peña solteira. Empezaron Podes pillar dous solteiros por un. por exemplo, Ah, que ben. bueno, agora que dixeches iso, había este ano xa o quitaron, porque eu todos os anos mencionaba esta cadea de supermercados que hai alemana, Lidl. O Lidl. Ah, vale. Cada 14 de febreiro, Lidl, que tamén sabedes é que é o San Había unha Valentín, canción, era polo de así Lidl. como de amor, poñe- A sección de Pini, amigo. poñe- Sí, de aquí para aquí o comentário de Pini e agora a anécdota de Ari Magritte do dereito do esquerdo a dereito. Do esquerda a dereito. Lidl, follow the Lidl. Sígueme. Sí, sí. Pois aí, ramos de flores 2 por 1. Porque follow de Gadis, por exemplo, non son Non tan é ben. igual, Bueno, non, é igual, Gadis perdón, conta. estamos. Non, xa está. No, como que non, non? oferta Non 2 por 1 de ramos de Ah, flores vale. para San Valentín, porque xa dan por feito que Claro, bueno, que pode ser. Bueno, pero non, É pero guai, estas son as novas formas de parella que existen claro, na actualidade. contemplan todo. Que contemplan todo. Claro, hai que contemplar todo. De todos os xeitos, o que dicíamos, que ten Ari Magritte un bolo moi importante. Non alimenticio. Un bolo non alimenticio, senón unha Concerto. actuación, concerto, que se di bolo é o que din a xente que traballa nisto. Por que se di bolo? Porque sí, tampouco hai que preguntarse todo, vale? Porque sí, porque Non, porque está así. eu fago algún bolo e digo, Xa, bueno, pois faz bolos, eu que sei. Habería que, se alguén que nos está a escoitar a través da radio Bolo é un peixe sabe tamén.
Como? Un bolo e un peixe. E cando eu era pequeno, os domingos pola mañán viñan nenos a miña casa a vender bolos. Bolos de pan, De por leite. exemplo. Para a Ou bolos de excursión. leite. Para excursión de fin de curso. Bueno, non Agora sabe. eso non se fai, non di que tes fillos. Sí Sí, que venden, sí, sí, venden venden de bolos, todo. e venden bolos. Sí, Sí, micas. Rifas e todo. Venden, sí. venden rifas, venden sí. todo, croissants. De feito, o meu fillo quixo facelo para a excursión de segundo de bacharelato. Tivo tanto éxito que colleu unha remesa e xa o deixou despois, porque dixo case mellor o pago eu. Aparte, Non quero agora morrer de éxito. E agora tens que estar pendente tamén de que tens que levar bolos para celíacos. Claro, Claro. sí, bueno, sí. É duro. A lactosa. En duro. fin, a vida. A vida. Total, que o que dicía que Concerto. tes un concerto que é o vindeiro sábado. Claro. É dicir, para todos os que esteades escoitando isto a través da Radio Galega, se hoxe é 13 de outubro, xa domingo, o vindeiro sábado 19 Aí estás. vas a estar Non, sábado 19. sí, sábado 19, sí, 19, sí, como sí. que non? Entón, Vou podemos facer Como un que non? Podemos facer un cambio, ti e eu. Si queres, sí. O sábado 19 celebramos o meu cumpleanos no teu bolo. Home, por favor. Esta Estás de festa aniversario O 16. O 16 de novembro. de outubro. De outubro. Claro, claro. el está antes camín. Ti estás o 16 de outubro e ela toca o 19 de outubro. Sí, Claro, claro, hai ti que estás celebrar Ti aí. estás de aniversario xa, mércores. Sí, 5 Sí. días. Mércores. Non, menos, sí. 4 Mércores, días. sí, o mércores 16. Moi ben, pois 29 parabéns. Pois 29 xa. 29, sí. 29 querías ti. 29 di. Estás Cada mayor, pata, en estás cada mayor. pata pode ser. Está maior que estás máis cerca dos 30 que dos 20, sabes? Sí, verdad. ya. É un momento duro, Que riquiño, Pini. Se Eu ti tamén ves- estou máis cerca dos 30 que dos Sí, 20. é verdad. Sí Eu que tamén, estás, eu sí, tamén. sí. É verdad, Sí, todos se tivese aquí. 29 ia dicir cousas como como esas referencias que fai. Sí, sí, sí. En fin, bueno. Pois iso, que sí, que hai 19, concerto. imos centrarnos, Sábado senón a xente- 19 hai claro. un concerto que nos puxemos a data, hai meses e meses e meses, eliximos a data porque veñen tocar con nós por primeira vez en Vigo os Mr. Cobol, que ademais é un grupo que ten unha versión, curiosamente, de Me gusta el fútbol. Los domingos pola Aí tarde, está, todo iso, aí moi ben. está. Eles queren o fútbol, pero o fútbol non nos quixo Non nos. nos quixo. Porque Coincide aí co Madrid, Celta. claro, xusto a vindeira semana vai. Mesma hora, o sea, o Real Madrid dixo de que maneira, eles sempre nos teñen presentes. Claro, A Ari e los Magrits, A o man Real Madrid, negra. claro, o Real Madrid sempre está a pensar en nós. O sea que, bueno, pero de todos os xeitos haberá Sí. xente que non queira ver o fútbol. Aí estamos. E que queira ver a Ari e los Sí, Magrits, sí. que é o proxecto do que falamos a última vez que estiveches aquí, que é ese concerto no que Ari xa, ademais de ser Ari Magritte, amplía a familia, ampliou unha xa, porque xa levades prácticamente casi un ano, non? Levamos máis dun ano, o que pasa é que a formación empezou sendo nos 4 e agora somos 5, xa creceu a familia e Bueno, todo. perfecto, o sea que moi Sí. ben. Recentemente, quero decir, Sí. hai unha semana, a pasada fin de semana, estivestes en Madrid. Sí. E que tal? Contanos esa experiencia Buah. da viaxe a Madrid. Onde tocastes? Tocamos na sala El Contraclub, que hai mogollón de peña que ve as fotos e pensa que estamos aquí no contrabaixo, porque entre que empeza por contra, a parede é vermella e non sei que, non, señoras e señores, estivemos en Madrid, pasamos unha aventura completa, hai que deixarse unha pasta, hai que invertir aí para ir a Madrid, non é o mesmo, pero é unha aventura chulísima. Que foi? Un concerto? Un concerto, un concerto como Ari y los Magrits, pero este verán, ademais, parimos un novo proxecto que se chama Matt Grit, que é con Mateo Sestelo e eu. Non perde... Non saímos da esencia. A Eu esencia, coñezo a dous tipos que fan o mesmo con os ratos. Cos cuartos. Os cuartos, os ratos. Os ratos, sí. Aí estamos. Non da puntadas en fío. Os Matt, o sea, Matt Grit son Matt Grit, Mateo... Mateo Sestelo e Ari Magritte, Mateo Piano e eu coa voz para... Aí estás. Entón, nada, fomos a Casa de Galicia tamén en Madrid. Sí, este verán.
Non, o venres pasado. Xa fixestes... que estábamos en Madrid, pois Fixestes fixemos doblete, aí vale. sí. E que tal as túas experiencias? Que tal? Moi chulo. Bueno, na Casa de Galicia, a verdade, tivemos aí a Anxo facéndonos de técnico de son, sonou todo preciosísimo, a xente veu un pouco, bueno, pois porque anunciaron e tal, pero viñan un pouco sen saber o que viñan, moitos dos que estaban ali. Marchado todo o mundo encantado, Qué todo o guai. mundo super feliz, o sea que era o que íamos buscando, e logo no contra pois pasou un pouco parecido, que a peña eran os fans dos Cobol e iban ver a Mr. Cobol e cando descubriron o que era Ari los Magritte, pois ao final do concerto e tal viñeron felicitarnos, que lles encantaba, O xa nos sea que seguiran. fixestes un pouco un doblete tamén Vigo-Madrid, Madrid-Vigo. Estivestes como convidados en Madrid a pasada fin de semana e a vindeira fin de semana facedes un pouco propio con Mr. Cobol aquí na Sala Supersónica. A Sala Supersónica é o artista anteriormente conocido como Prince, Ou Sinatra. como Sinatra, A Sala Sinatra, sabes Non, foi Sinatra. Foi Telmos. Antes Eso foi foi. Sinatra, Bueno, foi Telmos, sí, Sinatra foi Telmos. E agora Telmos, mellor non... Sabedes- Podemos falar do Telmos aquí, non? Claro, sí, home, bueno, sí. mellor non Por falar que do non? Telmos. Bueno, foi un local histórico de Vigo que, bueno, era o que era. Que despois, cando... Que boas tapas. Sí, bueno, sí, non exactamente. Cando deixou de existir, converteuse no Sinatra. Despois chegaron os familiares de Sinatra, puxeron un tema de, como se chama? La demanda judicial. Sí. tiveron houbo que meterlle un té extra. un ¿no? té Un té extra, que non un efectivamente. El Grey, nin un té vermello, nin nada. Un cha que non. dirían en portugués, non, un té o que A a letra. consoante. Foi o Sinatra, pero hai pouco ademais houbo cambios creo que na xerencia, propiedade, na xerencia e tal, e van, bueno, mudar un pouco o que é o local cara a algo que tamén ten moito que ver con Ari Magritte, que é o indie, segundo Lin, porque chamase Supersónica a sala. O logotipo lembra un pouco o logotipo de Oasis. Sí. Polo que lin hai, pois eu creo que foi a semana pasada en redes sociais, pois sí que teñen pensado virar un pouco da música máis dos 80 que estaban focalizados no Sinatra para un movimento un pouco máis indie, que aí entra Ari Magritte, porque hai que lembrar Van quitar que esa música fresca. esa música fresca que tanto nos gusta neste programa. Non estamos moi de acordo con isto, No, pero bueno, no. por outra música tamén fresca. Cuidado, porque é a partir dos 90 que é fresco tamén. Cando eso. bailaba salió explota, me expló. Claro, Carlos bueno. Sandy bailando. Bueno, eu valei iso unha vez posiblemente, non? Bueno, é igual. Bueno, creo que teño fotos bailando o venao. Sí, pero iso Non, foi nun... iso non podía ser. Sí, Sí. sí, puido Eu ser. podo facer. Ti por que crees que traballo aquí? Sí, puido ser. Non sei se no Sinatra, pero nalgún pero temos fotos, claro. temos fotos. Eu digo ali, no Sinatra. Ali no penso Sinatra, que pois, o Venao, bueno, non sei. No, tampouco fun tantas veces. Non vou volver ir porque xa non existe. non, Digo, agora irás ao Supersonic. Supersonic, que está ali na rúa Fermín Penzol, que pois está comezando a nova programación, vos ide ser un dos primeiros grupos que estree a sala con Sí. este novo nome. Dicía que... Con doblete indie, con Mr. Cobol e con nós, Mira que ti, somos... fenomenal. Digo que falando de indies, non hai que lembrar, non hai que esquecer, e hai que lembrar, quero dicir, que Ari Magritte continúa unha temporada máis no Ondas Indies de Radio Galega Música, programa que podedes escoitar todos os xoves ás 10 da noite, non ás 11, ás 10 da noite, Sí. en Radio Galega Música, que despois tamén podedes escoitar inmediatamente despois en A Galega Audio, como este programa, Aí estás. que remata a unha. En canto remata, xa podedes escoitalo en A Galega Audio automáticamente. Que tal unha nova temporada de Ondas Indie? Que chei a dicir, sabes onde me enterei? Onde me enterei que cambiaba de nome a Sala Sinatra? Foi escoitando a Víctor no Ondas Indies. Que dice, non, na antiga Sala Sinatra, agora Supersonic, e eu estaba peixe sabías. total porque non sabía que eu escoitara que se ia chamar, que me facía moita gracia, Sala Montiel. Oh, me encanta. Que me parecía Molaba, xuroche que iso molaría. non sei que pasou, pero Porque despois tiña que Non, porque que logo- chamarse Sara
Tiel. Claro, bueno, claro, estaban Tais e Zeus, o mellor metían tamén unha demanda e A miña dixeron, avó tiña 2 cans que se chamaban Tais e Zeus. bueno, vale, pois Non te vou a decir por qué, pero... Non pasa nada, non pasa nada. Pois Sala Montiel, pero que me pareció unha genialidade. Eu cheguei a ver cartéis de la Treus, de Arantxa Treus, con Sala Montiel presenta, polo tanto quere dicir que o mellor algo houbo, pero finalmente chamouse Supersónica. A min Sala Montiel, estou por montar un local. Sí, solo para facer uso do nome. Por exemplo, Sí. bueno, imos falar de todo isto, levamos xa 25 minutos de programa, temos aínda Aquí hai algo de plancha. Dani Lorenzo, sabemos, Alejandro Martínez Pini, temos algunha novidade de Dani Lorenzo? No, está desaparecido en combate como a Chuck Norris. Vale, pois nada, pois polo momento, gracias. Eu apostaría que está na porta esperando para non entrar. Para non entrar, pode ser. De todos os xeitos, pero tamén che digo que se xa chegou ata aquí e está na porta agardando para non entrar, menuda tontería porque xa quedaba na casa tranquilamente. Grazas dende a redacción de informativos de Como que non, Alejandro Martínez Pini, seguiremos contactando Seguiremos contigo. informando. Moitas grazas. Imos, falando de Pini, antes de nada, a primeira das seccións que son, como sempre, as efemérides aleatorias e aproveitando que está aquí a nosa convidada, Ari Magritte, imos buscar con o xerador de números aleatorios unha data para ver que análise fai hoxe Alejandro Martínez Pini. Imos comezar polo día. Aí está, a ver, dalle aí a xerar. A ver que números hai. O 15. O 15, os dos parrulos que non está Dani. E o 15 vai ser 15 de, buscamos o mes. 15. Pero non lle fagas o Espera, chollo, espera, Dani. espera. Sí, sí, sí. 15 de xaneiro. 15 de xaneiro. Bueno, pois imos ver que pasou un 15 de xaneiro. Hai que dicir que o 15 de xaneiro é o 15º día do ano este no fácil, calendario este fácil. gregoriano. Sí, estaba fácil. En los bisiestos, Nos bisestos é Tamén. o 15º tamén. Neste sabemos que día, verdade? Claro, efectivamente. Pasaron moitas cousas. Eu creo que xa saiu Pode ser. este levamos día. casi 300 programas. Claro, é probable que saíra en algunha ocasión. Pero, por exemplo, un 15 de xaneiro de 1782, Pini, en Estados Unidos, Robert Morris, superintendente de finanzas, recomenda ao Congreso o establecemento dunha moeda nacional con división decimal. Isto aconteceu un 15 de xaneiro de 1782. Pois xa temos unha data, 15 de xaneiro, temos un analista e temos, non un analista, o mellor analista deste lado da frecuencia modulada. Porque, como sempre, está connosco Alejandro Martínez Pini. Alejandro Martínez Pini, como te atopas? ¿Qué tal? Estuve aquí. Lembrote que o 15 de xaneiro de 1782 en Estados Unidos, Robert Morris, superintendente de finanzas, recomenda ao Congreso o establecemento dunha moeda nacional con división decimal. Algo que queiras engadir? Sí, después de ese trabajo, Robert Morris salió en platos combinados. ¡Así, señora! ¡Amigo, bravo! Directo En outro sitio tamén. en outro, sí. No cuarto dos ratones. Tamén. Venga, venga. Moitísimas grazas. Que bo podcast. Fíxome moita ilusión porque outro día hai un mes e medio, estive no Galicia, non, hai un mes, xustamente, hai menos dun mes, o 16 de setembro foi. Estive no Galicia por diante, que mándolles unha apertaza grandísima aquí con nova a Cristina García. Por certo, Cristina García vai estar connosco se todo vai ben, dentro de 3 programas, aquí no Como que non. Pois digo que estiven ali no Galicia por diante, nada máis chegar, estiven facendo tamén un pouco de promo porque facíamos 300 programas e dixen o que dixen ao principio deste programa, e cando acabei de dicir Lagulet, Kiko Nova comezou Lagulete, dixe, bueno, maravilloso, non se pode... Temos que resistir a canción. Sí, sí, bueno, non, iso creo que xa existe, pero bueno, non pasa nada. De todos os xeitos, grazas, Kiko, por eses Non apupos. existe, pero igual non está registrada, Non hai que desbotar a idea. Bueno, pero igual, pero é que estades pensando en monetizar todo o tempo, Todo claro, o tempo. como ten que ser. Ingresos Claro.
pasivos. Bueno, imos comezar o programa con 29... Sí, a media hora do programa. Imos comezar o programa. Veña, va, Xa que está con nós Ari Magritte. Ari Magritte, ademais de ser... Eu creo que non para de dicir que imos comezar o programa para ver se chega Dani Claro Lorenzo que non e chegou, que non? chegue puntual. Espera que vou conectar con redacción. Xusto a tempo. Todo tempo, Dani Lorenzo, chegando no principio do programa. Alejandro Martínez Pini, alguna Hola, novidade? Hola, Carlos. Coño voz, así. Hola, Carlos. Estamos aquí. Sí, podes, Fai vento, podes facer vento por detrás. Porque... Bueno, no, Estoy esperando a Dani Lorenzo no portal. deixademos Non dá chegado, non se ven luces ni nada. deixademos de evento, que bastante evento tivemos esta semana, deixademos, Boston, parecía Boston. Non, Bueno, pasou rápido. Bueno, pasou rápido, rapidísimo. A 400 km por hora pasou Así Kirk. foi. Madriña. Un chegar e marchar. Mi madriña. Despois ven Michael. Non parou nin a tomar nada. Despois, claro, pero, home, Primeiro foi Kirk. Kid e lo Michael, efectivamente. Bueno, imos comezar o programa. A ver se hai sorte, nada. Bueno, 30 minutos levamos ya de programa. Comezando o programa. A ver se lle pasou algo. Ao final a ver se lle pasou algo. Bueno, imos comezar o programa, digo de novo, porque como Ari Magritte, ademais de ser músico, como se di? Músico Música. ou música? Música, Son non? música. Es música, aparte de ser música, tamén colaboradora radiofónica. Ela é, xa o dixo en varias ocasións neste programa, diseñadora gráfica, licenciada en Publicidade e Relacións Públicas. Bueno, diseñadora gráfica tamén, porque, bueno, gustalle moito o deseño gráfico e, sobre todo, hai unha, os que escoitan Ondas Indies, hai unha pregunta habitual Sí, de Ari sí. Magritte que é, bueno, a parte estética, a parte gráfica dos discos que presenta, Tes razón, tes razón. sempre che presta moito preguntar Sí, por sí, iso. sí. Entón, como eu sei da túa querencia por estes temas, pensei que o mellor podíamos facer unha sección que se chame Deseños musicais, Buah, maravilla. onde imos mesturar dúas das facetas de Ari Magritte. Isto é Deseños musicais. Encántame. A ver, a sintonía un pouco regu, pero é o que hai. Encántame a sintonía. Sube a sintonía. Bueno, entón, vou propoñer unha cousa. Imos xogar con Ari. A partir dunhas propostas, vale? Ari ten que desenvolvernos unha, vaya redundancia, proposta gráfica, un deseño para o que lle imos pedir. Ai, que se me esqueceu. Antes de... Quita o... Claro, que o primeiro deseño, claro, o primeiro deseño ven porque que se esquecíaseme. Antes de entrar en deseños musicais, teño unha cousa para ti. Ai, que ben. Bueno, eu non. Teña o noso colaborador na distancia, Pepe Capelán, que esta temporada bueno, estreou unha sección que se chama CCCP, Consultorio con Capelán Pregunta. Encántame. CCCP. Antes de que pasemos a deseños musicais, que acabo de verlo no guión, que acabo de saltarme ben como sempre, Claro. teño que pasar a Pepe porque despois xa che conto. Aí vamos. Imos ver que pregunta nesta ocasión Pepe Capelán no CCCP. Ola, que tal? Como estades, amigos e amigas do Como que non? Son Pepe Capelán na miña sección CCCP, Consultorio con Capelán Pregunta. E a miña pregunta vai para a convidada do programa de hoxe, Ari Magritte. Ben, eu sei que ela é unha grande afeccionada ao oráculo e tamén á interpretación dos números, á numeroloxía. Ben, pois a miña pregunta é a seguinte: que interpretación faz do número de programa que é hoxe? É dicir, que é o que che di o número de programa que é hoxe e que significa para o noso futuro? Ben, pois esa é a miña pregunta e espero que Doada. o oráculo non sexa propicio. Moitas grazas, Pepe. Pois nada, que así unha pregunta moi doada, xa que ti és amante da numeroloxía, non? Penso que é a pregunta máis difícil de toda a miña vida. Bueno, pero pois Pero eu aquí son unha persoa de recursos porque somos comunicadores polivalentes. polivalente, sí señor, como dicía Antón Reixa. É un 6, é un 6. Artistas hoxe. polivalentes.
É un Estaba, seis. sí, son... Non, hoxe é o programa... Non, ela No, entendeume, é un 6. El está traballando xa por Estou xa traballando baixo, para Ari. claro, sí, non, Ah, É un bueno, seis. a bueno, ver, pero hai que explicalo. claro, Imos que ver. se estades vos a vosso rollo aí numerolóxico, claro, pois o non- programa non que faledes xa en nos metáforas. Aí está. A O programa que xa nos deixou ver Tresandí, que é o 294, 294, 2 habería que sumar eses díxitos todos, entón sería 9 máis 2 que dá 11, ese 11 máis 4 que dá 15 e 5 máis 1 que dá 6. O sea que numeroloxía sempre vai, ao final, tes que resumir Sí. a mínima expresión do número. Salvo cando son números maestros. Eu, por exemplo, son un número Sí, por maestro exemplo. na vida. Eu nacín no 11 do 11, pero ademais a miña data de nacemento é o número 11. Logo, teño un número maestro que me representa na vida. O número maestro é o Abre que todas as estudou... portas. A ver, aí estás. É o que estudou o magisterio. Tamén. Pois ese non se suma un Ese máis, non non se suma un máis un. Ese que ese que che é dá. 11. Ese é E 11. o 33 é un mestre todavía máis experimentado Bueno, que a maestro min. un pouco chulitos tamén, non? Bueno, sí, sempre. 33, la edad de Cristo menos un Ai. mes. Tamén. Isto dicía moito a miña tía Ou Margot. comés tamén. Ou comés, Ou comés efectivamente. tamén. Bueno, entón, isto é un 6, total, ¿no? queda un 6. E o número 6 é realmente o da monetización, que xa estábamos aquí a anticipar un pouco antes. Pero que me estás contando? Entón este programa vai monetizarse moi ben. Boa. Imos sacar de aquí Pero este son, Pero- ¿no? só este. Pero va a ser pronto ou dentro de... Que é unha numeroloxía, non sei moi ben como van os prazos, pero xa veredes que este programa monetiza. Pois a 20 Bueno. cuotas. Tampouco sei. É moi curioso porque efectivamente é o número, isto é real, que isto non estaba preparado. Este programa 294, que é a numeroloxía, que eu non tiña nin idea, dá o número 6, pero que realmente desta temporada é o programa número 6. Porque é o sexto programa do oitava Ah, que temporada. sincronicidade que falamos, Isto- que Aí falamos está. no A último semana pasada, semana claro. pasada. É unha sincronicidade que confirma Aquí hai efectivamente pasta. que aquí hai pasta. Bueno, claro, emitimos o día 13, que se sumamos 3 máis Máis 1 un dá mal, Un dá 6, é 6. 6. E 4 que está aí ao lado do 6. Non, pero ti nunca biches unha cousa destas que logo meten nun calendario e fan así trururu e dá 6. Claro, Sempre claro, hai. Unos Se lle restas Se o o sumas, día... se o sumas mal, dá 6. Sí. Non, porque mira, é o Pero 10 mira, é o 10 do cada un 10. suma No, como quere. ese non se pode dicir, Mira, 2 Ese máis non- 4, 6, máis 2, 8, 9, 10, que dá 1, máis 3, máis 1, 4, 6. 5 por proximidade, 6. 6. Moi ben. Bueno, eu Se alguén quere algunha consulta de numeroloxía, eu estou disposto, sempre vai a dar 6. Non, según o que Non, queiramos. se ven a que xente dé, lle claro. dis, mira, vas a cobrar pasta, seguro que lle gusta. Se que non, e ao mellor están buscando amor, como eres? Sí, pero amor, pero se non tes amor, con pasta se le va mellor, non? Non. En fin, bueno, pois nada, o 6. Aquí a do día do solteiro diche que non. E punto. En fin, ai, que gracia me fixo esta pregunta. Bueno, pois nada, pois sabendo que isto da numeroloxía vai así, agora sí, mentre Pini segue tentando pelexar cunha cámara que non é quen de arranxala. Bueno, non te preocupes, Pini. Imos agora así a sección que tiñamos preparada para Ari, esta que chamamos deseños musicais. Que moi bonita. Ai, por favor. Mira, ai non, isto non é. Dalle, Pini, dalle. Era. Bueno, a ver. Entón, a partir de o que dicía, a partir dunhas propostas, Ari vai ter que desenvolvernos algo gráfico, un deseño para o que lle vou ir pedindo, vale? Para o que lle vou dicir, por exemplo, primeira proposta. Acabas de contestar a esta pregunta do CCP que non ten logotipo. Entón, tes moito tempo para pensar, por exemplo, 10 segundos. Que proposta de logotipo para o CCCP de Pepe Capelán farías, por exemplo? Eu aí vexo comunismo todo o rato. Comunismo. Vexo unha fouce aí. Unha fouce, pero claro, Sí. sería moi claro. Vexo unha tipografía moi dos soviets. Unha tipografía soviet, Sí, sí, vale, pero como un consultorio
Sí, como un consultorio. En En vez vez, dunha fouce- en vez de ser unha fouce, sería un teléfono antigo destes de... Bueno, iso está moi ben. Sí, Ou sí, un ese que signo de interrogación. Bueno, tamén. Que? Claro, Sí, que, sí, imagínate, podemos elixir, a bandeira así comunista, pero con un símbolo de... Eu son tan antiga que iba o teléfono ese, O ves? teléfono Sí, de sí. me encuentro. Moi ben. É Bueno, un pois- 6 de baixo tamén É un podes meter. 6. Home, o 6, por suposto. Este é o programa Claro, número... Pero logo número se, lóxico 6. pero se xuntas moitos 6, logo sache o número da Que bestia. pensará o resto de números sobre o 6? Bueno, É un pouco pois- así chulito o 6, Teñenlle non? envidia. Pero, por exemplo, o 315, bueno, o 8 é moi chulo, pero o 315 é máis chulo que o Sí, 8. porque oito cando Como durme se tumbe, infinito. é Aí, infinito. Sí, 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 sí. Sempre. Pero 234 é moito máis chulo que o 8, moito máis. Home, onde va para aí? En fin, segunda proposta. Vale. Imos pensar, xa que ti és moi musical, o deseño da portada dun grupo. Pero como non temos grupo, imos inventarnos entre o equipo un nome dunha banda, vale? E a partir do nome de banda que che deamos, ti tes que dicirnos que portada venche así de súpeto á cabeza. Vale. Coladores rosas. Os coadores, Rosas. Chulo. os coadores de coar de Sí, sí, os sí, coadores sí, sí, sí. rosas. Moi Vale, indie. que moi indie, sí, moi indie, porque isto estamos falando de vale, Que Claro. ser máis rollo de suecos ou algo así. os coadores Sí, eso é suecos. verdad. De algún Sí, país, en sí. Polonia, Os suecos, coadores o- suecos. Non, Noruegos. para meter un país tes que meter un verbo. Ah, vale, Claro. vale. Os países van con verbos, que Ikea lles pasan coadores. cousas. Claro. Claro, porque como viva Suecia, claro. Claro, non, ten Podes facer Coando- as H sonoras. Claro. Por exemplo. Os H's, Os Para H nada sonoros. sonoro. Para non plaxar pode ser Viva Ikea. viva Ikea, claro, que sí, xa. É o mesmo. Non, pero os H sonoros gustame moito. Vale. Vale, que es que música indie, claro. Sí. Fan indie, non? Sí. Os H sonoros farían indie. Sí. Como Pois mira, como van ser deseñarías? Como van unha ser portada? competencia miña, Sí. sabemos que o fútbol está a xogar a contra, empregaría o debuxo dun campo de fútbol para facer o H, sabes? Ah, vale. A liña, o sea, sería verde, Vale. o logo como un campo de fútbol e o H é branco, marcando esas liñas dos lados e a que divide o campo. Claro, e como son sonoros, o público berrando como tolos. Aí estás. Os público, H sonoros. aí Pero estás. tería que haber varios Hs. Ou non? Non, porque o mesmo H lese do dereito e do revés. Ah, Tamén sí, pode sí. ser un H e unhas moedas de euro despois. Son Son ouro. Nada, pero sí. En castelán Sí, cuadra, en galego claro, non. É Vale. un logo, Pini, non un xeroglífico. Ben, pois Para para pensar. imos coa terceira proposta. A terceira proposta é que a partir imos escoitar unha música, porque claro, Ari Magritte o lóxico sería que en breve dese o paso a facer un podcast. Non? Entón, imagínate que ti tes un podcast, pero que che impoñen unha sintonía e a partir desa sintonía tes que deseñar o que sería a miniatura esa dos podcasts que aparecen nesas plataformas para saber que non Que ten que ser rechamante, non? que ten que ser, bueno, atractivo polo menos ou chamar a atención para que a xente diga isto de que vai. A sintonía que che propoño que teña o teu podcast é esta. A ver como che parece. A ver que tal. Tío, agora quero facer un podcast só para ter esta sintonía. É unha sintonía un pouco Que chulada, xaponesa. tío. Non, eu estaba no deserto. Ah, A ver, estás esto, no- claro. Un pouco así. Sí, sí, sí. Claro, Ah, estuve veño de estar en Egipto, entón igual Tiña que botalo teño en cara, tiña que non, botalo en igual cara, teño así como Claro. influencia todavía Como de... estiven en Egipto. Claro. Pois Como digo a ti que te che. vistes aquí todo o rato. Pero sí que vexo así como Tuareg, vexo como a Sí, a cara tapada, non? Sí, o pano tapando a cara protexendo do vento, Sí. do sol, todo isto. Sí, sí, Non estamos sei que lle aquí parecerá o tamén, París-Dakar, eso. Como se chamaría? Como se chamaría o podcast? Claro, porque se xa tes agora a imaxe Agora que estou do aí, que claro. do que che está suxerindo esta sintonía, como se chamaría o podcast? Espera, que teño que lembrar, teño que facer o Sí, debuxo da ti tes o rollo da que tal, a ver, vale. é un tuareg que está Sí, guai. Sí. Vale, ben, xa temos un pouco un primeiro plano sería case dun tuareg Sí. con, bueno, adiviñándose o mellor
dunas ou area por detrás, Sí, entendo, sí, sí, ¿no? algo doradiño. Algo sí. dourado, vale, ben. E como se podría chamar? Chamaríase algo... Agora solamente che queda o tema, no? Pero total, cuidado, Pero é algo como... que soe como aire quente ou algo así. Aire como, quente. Sí, sí, Arena sí. en la mirada. Claro, areas movedizas. Algo dourado, algo Algo sí. O ouro no deserto. Por exemplo. Coadores rosas. Non, viva Ikea non, Vale. Vale, Vive Ikea. dunas douradas. Dunas veña, douradas. Dunas douradas. E de que iría o podcast con esta sintonía? De viaxes. Oh, cuidado, pois mira. Non, eu o que quería era ter un podcast de adiviñación, sí, de oráculo. Oracular. Ou sexa, pero iso hai algunhas Dun- teles dunas- locais. Dunas, Sí, dunas ás 3 da mañá- oraculares. Ás 3 da mañá se posa, eso está inventado xa, Dunas oraculares estaría ben. Dunas Oraculares. oraculares. Sí, pero Bueno, non, gustaríame non sería desto que pois chama un oráculo peña. que todo fose mal. Estaría moi ben, que no, chamase no, quen no. chamase sempre vai No, de no, mierda. non sería de chamadas. Teño non. unha dor aquí, morres. Non, é que non é de chamadas, é de que eu Ese Google, joder. Sí, iso xa está inventado. Non, Está porque ademais de inventado. saúde eu xa sabedes que nunca inclúo cousas que pais aquí ir ao médico. Eu propoño os temas xa Vale, directamente. Bueno, Los que vou adiviñar. Dunas douradas. Non. Non. Dunas oraculares. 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 Que dunas douradas o mellor. Non, é que soa un pouco raro. Soa raro, o mellor é outro Sí, tipo de... a chuvia, tal, sí. Dunas oraculares. Sí. O vindeiro... Non me cortiño. Pero bueno, con dunas, tamén eu digo unha cousa, que con dunas douradas igual tes máis oíntes, Tamén é certo. porque pican. Pero logo entran e non me ven a min como demasiada roupa e o Pero mellor xa bueno, non- igual acaban sabendo de oráculos. Igual Claro, tamén. claro. Bueno, dunas Quedan, oraculares sí. non se perdan o próximo podcast de Ari Magritte. Dunas oraculares, viaxes que che pregunten a onde poden ir Aí está, por seguro. lugares que ti Bueno, botes. ti sabes que astrolóxicamente iso está estudiado. Non o sei, pero vas mo dicir. Antes de cumplir anos ou así, está ben saber como che afecta astrolóxicamente, porque se vas ter un ano malo cumplindo aquí, pode ser que cumplindo noutro punto do planeta mellore todo. Sí, o que pasa é que Sabendo como che cae. Xa Hai que che saber carísimo. Hai que saber astroloxía. Claro, no, é que Por xa che iso- Imagínate carísimo. que vas a un lugar malo que te... Claro, por iso hai que ter hai que ter cuidado con onde cumples anos. Claro, porque imagínate que che din como a semana pasada, na illa de Queimadas estás moi ben, e logo claro, vas ali, eso hai serpes super velenosas, e o Aparte, mellor o non me engana moito, porque Illa de Queimadas pode aí soar veña. O O conxuro ali, veña, sapos e bruxas. Non. Imos buscar a última hora porque pasan xa, bueno, estamos chegando ao final do programa e non sabemos nada de Dani Lorenzo. Imos contactar coa redacción do Como que non. Alejandro Martínez Pini. No sabemos nada. Vale, gracias. Gracias. Dani. Non sabemos nada. Bueno, pois Dani Lorenzo, que agardábamos con todo o noso cariño no día de hoxe, pois ao final non vai Vou a estar. levantarme un momento porque igual chega tempo. Espérate que está posible. chamando. En las gaunas. Atentos porque hai movementos no Está chegando Dani Lorenzo. hai movementos no Como que non. Chamando o telefonillo. Efectivamente, está chamando o telefonillo dos estudios centrais do Como que non Está respostando Pablo Sequeao. con puntualidade británica cando faltan tan só poucos minutos para que chegue a unha. O mellor chega Dani Lorenzo. Estaremos moi atentos porque queda Subindo as escaleiras. moi pouquiño para que saibamos se Dani Lorenzo ao final fará acto de presenza e que quererá cobrar o programa de hoxe cando quedan moi poucos minutos. Bueno, Ari, imos lembrar que é o importante Sí. nestes últimos minutos. Lembramos, vindeiro sábado. Que hai que o vindeiro monetizar. sábado, que hai que monetizar. Sí, aí estás. Atentos, perdón, un momentito. ¡Estás abriendo a porta! Está ¡Ole! chegando Dani ¡Dani Lorenzo. Lorenzo! ¡Bravo! ¡Figura! Chegou xusto a tempo. Dani Lorenzo, que chega xusto, levábamos todo o programa preguntando por él e cando xa faltan 5 minutos para Que rematar. xa dicía, non ven o programa. Vigo a afirmar para que conste que vigo. Claro, é que eu quero chegar como unha estrela. Xa, bueno, Vamos a facer un Axel Rose. Pregunta, Dani, que che pasou? Porque estábamos moi preocupados todo o equipo, moitas chamadas a centralita. Dous. Como que Reventaba. non. Estaba, bueno, sí, vamos, estaba que colapsada porque como só temos unha liña, cando
lo colles, Comunicaba, se queren chamar claro. comunica. Claro. Que che pasou? Que todo ben? Prefiro non dicilo porque non quero falar mal de compañeiros, pero... Berto Romero outra vez. Berto Romero. Bueno, en fin, veremos que ocorre. Dani, tranquilízate, dicía, mentres colles un pouco folgos, hai croissants. Tes croissants, hai uns con chocolate e outros non. Hai palmeiras Como deses. croissants de padrón. De padrón. Sí, efectivamente. Bueno, Que son de Herbón, en estábamos lembrando que o vindeiro época, sábado, isto é moi importante, na Sala Supersonic de Vigo en Fermín Penzol ten bolo Ari e los Magritte con Mr. Cobol, que veñen de Madrid. Veñen de Madrid e veñen facer ese doblete, devolven un pouco esa, bueno, esa visita que fixeron Ari e los Magritte a Madrid hai a semana pasada e a vindeira chegan, polo tanto, onde podemos mercar entradas, por certo? Pois están xa a través da na bio de Instagram miña, na dos Mr. Cobol, se queren tamén mirar o que fan eles tal, ou directamente escribíndome a min, ou preguntandoche a ti se quen sexa, Claro. eu mandoche a ligazón e ti reenvías, Tamén- porque fas ese servicio Home, público claro, como que non radio, para as convidadas. se queredes preguntar onde mercar esas entradas, nos tamén Si pois, está en todas as redes. poñeremos un anuncio, un recordatorio durante esta semana de que Ari e los Magritte están este mesmo sábado xa, sábado 19 de outubro, en Supersonic na sala, na Rúa Fermín Penzol, sala anteriormente coñecida como Prince. Na vale? primeira actuación dos Mr. Cobol en Vigo, que es que isto é unha bueno, exclusiva total. histórico. Despois a peña dirá, estuvieron aquí como cando agora, ai, si os oasis, eu estiven ali. Despois Claro. todo o mundo di, pero non é certo. Porque logo pasou de ar de Bogotá Aí estás. as tonterías, que nunca sabes onde están os éxitos. Aí estás. Bueno, Así Dani é. Lorenzo, como estás? Xa mellor? Un pouco alterado. Pero por que? Por Berto Romero. Por Berto Romero outra vez? Por Berto Romero. Houbo problemas, é que, a ver, Eu encantaríame. querería ir ao concerto, pero non sei se Berto Romero permitirame esa noite sair da miña casa. Bueno, ti non te preocupes porque de todos os xeitos, en canto Ari remate o concerto, que vai rematar, a que hora é o concerto? Pero vamos, empeza ás 9, 9 e Buah, cuarto. coche tempo de sobra, vamos. Non, que hai que recoller, levar... Pues que recollan outros, pero Ai, bueno, vos credes que é así, non? A que hai que recoller. recollen a min, Mira sí. que tío, A mira min, que sí. mira que tío sortudo, eh. Ah, pero ti es desa Eu xente son que das pringadas que monto, que recollo, fago de todo. Estou aquí facendo promo. Hai moitas noites que me recolleron. Tamén, Pero recoller outra. a ti Eu propiamente. en algunhas chego ben. As menos. Sí, ti teño tanto que Pero teño vou tanto que recoller super rápido e se me deixades, veño para aquí. Sí, claro que sí. Digo que teño tanto que amosarte recoller e montar. Que pringaos. Sabes, non aprendín nada nesa carreira que fixen, non aprendín nada. Aquí que mira a mesa posta. Xa che direi eu. Mira, teño moito que aprender aquí de. Claro. Como Dani Lorenzo. Bueno, nos imos rematar porque este programa, aínda que non o pensedes, remata a unha hai que marchar porque veñen os de informativos e despois está Marcial pensando en ti, os do podcast. Se queres escoitar a Marcial tedes que sair do podcast e poñelo de pensando en ti porque non sae directamente, Claro. vale? Digo por se hai algunha dúbida, a xente di non sei Marcial, despois non, porque é o podcast. Sabes, Pero que recorden sabes que que non poden sintonía elegir a ten o- ese programa? Que sintonía ten ese Ten programa? comezar de cero, Dari Magritte. Que me estás contando? Por pero suposto. Esto Sí, isto é unha novidade deste verán. Bueno, Sí. comezar de cero, que ademais foi, mira, outro día saiu en Ondas Indies. E supoño que esta semana terá saído en Ondas Indies para promocionar isto, claro, bueno, normal, porque como Pues traballas sí, non ali... saiu a pasada, esta xa non sai. No, Pero- has pasado. Bueno, en fin, iso. Aí está, a aí. tope. Pero sabes aquí, lembramos que o vindeiro sábado, Ari e los Magritte na sala Supersonic. Nos marchamos, Dani Lorenzo acaba de chegar, bueno, logo facemos contas. E iso xa Sí, me... claro. Claro, xa vimos ben. Prorrateas. Claro, Claro. sí, Vai yo... por minutos como os parking. Claro. O resto paga o Berto Eu Romero. de prorratear non tanto, pero de ratear, cuidado, que se me dá moito. Alejandro Martínez Pini nos controis técnicos, Pablo Sangiao, un saúdo grande a Pepe Capelán e tamén a Fran Rodríguez, que a ver se podemos falar con él a semana que ven, e o aplauso da noite para Ari Magritte, por favor. E rematamos con música en directo, como ven sendo habitual. Esta é a derradeira semana que está con nos. Estivo acompañándonos os dous últimos programas e hoxe, de novo, ven deleitarnos coa súa mestría no piano Elsa Muñiz, que hoxe interprétanos Lost.